está na altura do que se demanda neste momento. Son importantes as declaracións, pero os gobernos teñen que cumprir as declaracións. E se todos e todas decimos que Alcoa na Coruña ten futuro, a Xunta e o Ministerio teñen que implicarse para que isto sexa unha realidade e non servir de coartada para abaratarlle o despedimento e o desmantelamento da fábrica na Coruña a unha multinacional que o único que está pensando é como fai o seu negocio e que lle importa absolutamente nada nin que lle pase a Galiza, nin que lle pase aos traballadores e as traballadoras. Nos dixemos desde o primeiro momento que a fábrica da Coruña tiña futuro con ou sen Alcoa e neste momento hai unha proposta sobre a mesa que creemos que é unha proposta sensata que teñen que avalar as administracións e que teñen que facer súa e, por tanto, asumir a xestión da Alcoa, asumir que a súa responsabilidade é buscar un comprador e, por tanto, garantirlle futuro a esta empresa. E nese sentido, nós tamén pensamos que é importante que nos poñemos a traballar. E poñerse a traballar significa que este domingo hai unha movilización na que temos que dar unha resposta como país exemplar e nos facemos un chamamento a todos os coruñeses e coruñesas, pero a todos os galegos e galegas, porque este é unha cuestión de país, que temos que inundar a Coruña de apoio ao futuro da produción de aluminio no noso país, ao mantemento dun sector industrial que é clave para o noso país. En segundo lugar, creemos tamén que o presidente da Xunta debe saír do seu silencio. Non entendemos como, despois de todo o que pasou, despois de estar falando dun sector que é estratégico para Galiza, o presidente se pon de perfil cando está en xogo a produción de aluminio no noso país e non son só 400 empregos que son moitos na Coruña, é un sector estratégico o que está en xogo.